Eu estou hoxe para escoitar as preocupacións da xente do transporte sanitario, empresarios e traballadores, moi preocupados, desde logo, polo seu futuro inmediato, preocupados con razón. É evidente que os recortes que se están producindo, recorte de gasto social que están afectando a sanidade, pois evidentemente trazan un panorama preocupante, problemas como a introdución do copago polo transporte sanitario, etcétera, etcétera, bueno, pois efectivamente poñen en dúbida non só a viabilidade de empresas, sino tamén a permanencia ou a permanencia de postos de traballo, non? E dito eso, tampouco podo deixar de comentar que o panorama xeral no que estamos inmersos, cada día máis preocupante, pois nos levan a volver a afirmar o que vamos dicindo tanto tempo como Bloque Nacionalista Galego: é necesario un cambio de rumbo, un cambio de rumbo urxente. Non se pode seguir por esta vía, non se pode seguir con un modelo de Unión Europea, con unha política do Goberno Central que exclusivamente se dedican a inxectar cartos públicos á banca para que todo isto a súa vez empeore as condicións xerais. O señor Rajoy pode seguir negando a maior o que queira, pero esta nova inxección, este novo rescate, en este caso europeo, vai a traer consecuencias moi negativas para o conxunto da poboación. E isto xa, a mí me parece que non é tolerable, non se pode seguir así. Eso significa máis recortes nos dereitos, recortes salariais, máis paro, e unha situación xa absolutamente insostível. E en ese marco, tamén temos que expresar o que xa le vamos dicindo moito tempo, pero hoxe con máis razón, acerca da futuro do que hoxe é o que queda de Nova Caixa Banco. Evidente que cada día todos os tantans apuntan en unha dirección absolutamente preocupantísima. O comisario Almunia nada menos que onte decía que algunha das caixas hoxe intervidas polo Estado iría a súa desaparición, e polo tanto non queda outra que decir que frente a isto hai que apostar decididamente, teñen que apostar decididamente os poderes públicos pola banca pública, en este caso pola banca pública galega. Bueno, eu creo que está explicado. Eu volvo a decir que o Partido Popular é experto en desviar a atención. Vamos a decir que frente a que está caendo, pois efectivamente a preocupación do Partido Popular é un anuncio, o cual significa, non, no nivel no que estamos. Pero mire, nós non aceptamos ninguna lección do Partido Popular, ninguna. E en ese terreo, menos. Dende logo, o Partido Popular, que se usa fondos públicos para facer política partidista a él, e vou a decir claramente, usando a compañía de Radio Televisión Pública o seu servicio, que non nos veña a dar leccións a ninguén. Polo demais, eso está explicado convenientemente polo grupo da Diputación do BNG en Lugo, e a partir de aí, francamente, francamente, frente á situación de Nova Caixa, frente ao paro, frente a todo isto, o problema non pode ser, de ninguna maneira pode ser un anuncio.